Moitos son os recursos naturais e culturais presentes nas diferentes rutas xacobeas que pasan pola nosa provincia. Divulgar o coñecemento científico que se desenvolve na Universidade en Lugo coa contorna productiva cultural é un dos obxectivos perseguidos polo proxecto Biorredes fai camiño, estruturado en Camiños Conciencia e que botou a andar este mércores. Como nós podemos, co que nós sabemos, comunicar mellor á sociedade, como facer un mellor aproveitamento máis sostible e máis respetuoso que as actividades turísticas, por exemplo. Unha iniciativa apoiada por todas as administracións. Todas as administracións, cando se trata dun tema tan importante como este, de promocionar, de dar a coñecer que ao final é turismo, ao final é economía, deben estar aliñadas na mesma dirección, non? E todas temos que poñer o noso grau de area para contribuir á economía desta provincia, que é do que se trata. Con iniciativas que van a dar lugar a xeración de empreo, xeración de riqueza e, sobre todo, asentamento tamén da poboación en un sector no que temos moita capacidade de crecer e onde temos moita capacidade de seguir invertindo. E aproveitar as oportunidades que temos moita capacidade de crecemento daqui ao ano santo, a ese ano 2021, e, por lo tanto, creo que é unha idea moi boa e hai que felicitalos pola idea, polo traballo, polo esforzo para que salgan adiante este tipo de iniciativas que ao final se trata de xerar riqueza e ter capacidade de crecemento. A xornada comezou a primeira hora da mañá cunha visita guiada polo río Rato. Durante o percorrido, investigadores de distintas áreas descubriron moitos dos segredos que agocha o patrimonio deste cauce fluvial e da súa contorna. Y ver que hay tantos cambios en la naturaleza y que cerca a la ciudad pues hay este tipo de ecosistemas, creo que es supremamente importante e impactante, ¿no? O conxunto etnográfico do Mazo de Santa Comba foi outro dos lugares de visita e reunión destes especialistas. Lugo que ten unha gran diversidade de ecosistemas e unha gran riqueza micolóxica. Por iso, na parte que fixemos, sobre todo de campo, estuvemos explicando un pouquiño pois, o papel que xogan os fungos nos ecosistemas e a diversidade amplia que ten. O peche da xornada tivo lugar cun evento gastroartístico no mercado municipal da cidade, onde os mellores chefs da provincia amosaron as súas creacións. Moitas veces non lle damos valor realmente ao que temos. Para min é moi importante o feito de que se vinculou como elemento transversal a universidade como elemento vector e para poñer en valor tanto a paisaxismo como os produtos e agora ao final a gastronomía de man dos mellores cociñeiros que temos na nosa provincia. E con produtos de primeirísima calidade.